formar parte do premio do xurado do Premio Xerais 2012 porque poidemos achegar propostas moi diferentes, visións de xente moi diferente. Sobre todo ver que sendo como somos, insisto, moi diferentes, poder concluir moi rapidamente, ademais, confluir nunha súa obra, na que prima, pois, sobre todo, un uso moi puido da linguaxe, uns personaxes deliciosos e, sobre todo, ter unha atmosfera paralela a esta realidade estosa e espantosa que estamos vivindo. Non sei se a literatura só serve como medio de evasión, agardo que non, porque agardo que debe ter compromiso, pero é unha obra moi interesante e que ademais eleva a cota estilística, que creo que sí é necesario. Agardo que no 2013 ou do 2013 en adiante Xerais ou calquera outra editorial galega poida explicarnos o proceso actual que estamos vivindo. Gustaríame que me dendonos aquí e dendonos agora novelas de compromiso, que expliquen o mundo, os procesos nos que estamos, os cambios nos que nos estamos a insmircir como sociedade, dende coa nosa propia lingua e dende a nosa propia identidade. Encantoume formar parte do premio.